eh, costou chegar aos puntos acordados, porque, bueno, aí, pese a nos, eh, dentro do primeiro momento, son manifestamos que estuvo botando unha man a Treves, senón estes xa houvese a semana pasada, eh, o que ido a cuestión é aguantar, resistir, a, a unión dos traballadores, como podedes comprobar que vos estades aquí agora, a xente está forte, a xente está disposta a seguir, pero valoramos como algo positivo xa realmente, que son as subidas do 15 por máis novos e do 8% por máis antigos, un promedio do 12,69 global, pero, bueno, valoramos en temas salariales moi positivo. Logo, dentro do convenio, pois pues, eh, reducimos xornada, a esta noite lle reducimos en cinco días a xornada, que tiñan hasta agora, a esta día lle reducimos un día a xornada, pero tamén os descansos, os ampliamos, eh, o do, tiñamos eh, tres, tres descansos de 5 20 5 minutos, 20 minutos e 5 minutos e ahora pasamos a 10 minutos, 20 minutos e 10 minutos. Eso son eh, pues unha cantidad de días tamén a reducir anualmente importante. Logo no tema das vacacións, tamén avanzo, dimos un paso adiante, que temos os 21 días ininterrumpidos no verán e o resto, pois tamén teñen que ser seguidos. Logo o exceso de jornada, pois hasta agora sempre se colocaba en calendario laboral, a partir de agora 50 o 50% liso elixo trabalhador e incluso o redondeo vai a conta do traballador. Bueno, eh o valorado, a mobilidade eh xeográfica tamén, que tal como está a día de ratado no Instituto dos Traballadores, a plantilla aquí, según manifesta esta dirección, hai un excedente de plantilla, pois mañan pode facer a empresa e dicir, pois collo cinco, os mando para Valladolid, os traballadores, unha vez que se neguen, son 20 días e 12 mensualidades, e aquí o metemos que en todo caso ten que ser un voluntario. Se non é voluntario, pois non hai despido que vala. Logo metemos unha cláusula donde di que, a empresa eh, a, se compromete a todo o que consigan eh, da planta de Vigo que se vai a fabricar en Pontevedra. E ao mesmo tempo meten nesa cláusula que durante tres anos non vai haber despidos. Entón, ao mesmo tempo estamos garantizando que en tres anos non vai haber despidos, somos conscientes coa, carta, coa carga de traballo que temos a día de hoxe, pois, os próximos dous anos é o C4 Picasso, neso vai a ter pouca carga de traballo, tenemos que convivir con eres suspensivos, extintivos están blindados aquí no convenio, Por tanto, pues bueno, valoramos moi positivo porque a multinacional se compromete a traer máis carga de traballo porque estas subidas salariales, ainda por riba, entran dentro do marco de futuro. Uh -huh. non? Non porque podes conseguir moitas das subidas salariales, pero se morre dentro de dous anos, pois non vale de nada, evidentemente. A subida se centra moito nos máis novos porque queremos igualalo aos máis antigos. E, bueno, por iso digo, a subida dos máis novos é do 13%, dos máis antigos é do 8 ou 60 pico é razonable, tamén seguimos cobrando máis dinero, seguimos cobrando unha media de 3.000 euros máis que eles, eh, ou acortamos, antes estábamos en 4.000, bueno, se vai avanzando nese camiño, se conseguiron desconselar as antigüedades, eh, a paga de beneficios, a paga de beneficios significa un 10,4% sobre salario base e antigüedad que ven sendo uns 1.500 euros anuais, pero bueno, non está nada mal tampouco. E a clave foi que, pese a quedar as impezas, a unión dos traballadores, a forza, e bueno, tamén que decilo, o comité é máis maduro tamén, non? xa vai sendo máis antigo, vai tendo máis formación, e por eso se consiguen este tipo de, de subidas, este tipo de melloras eh, laborais. Né?